Claro, que o problema é o turismo, non é o Xacobeo, é o turismo. Pues mi trabajo consiste en promocionar Santiago como destino, no solo del Camino, sino otro tipo de destino turístico. O Camiño de Santiago é que nos axuda a posicionarnos internacionalmente. Temos que recordar que nós somos unha comunidade do noroeste en España, na esquina de Europa, ou sexa que representa para nós unha actividade económica moi importante e ademais tamén axuda ao mantemento da nosa riqueza, tanto natural, patrimonial como social. Non darse conta que o turismo é unha industria que ten un impacto que hai que regular, ten como consecuencia que estamos todos con sectores enfrentados. Que todo o mundo veña a Sarria a empezar. E, de verdad, Sarria beneficiase, pero mínimamente. Os pueblos beneficiados son os posteriores. Por exemplo, Porto Marín ferve de peregrinos. Toda a economía se desenvolve alrededor do Camiño de Santiago, da hostelería. E, bueno, en cuanto a recurso turístico, vexo ben, en bon estado. Genial, el camino está en un momento increíble para poderlo aprovechar. Pero sempre que xorde algunha actividade en algún sitio, sempre hai xente que intenta aproveitar a coyuntura para colocar un pouco o seu produto, non? Lastimosamente, es así. Sí, es así. Bueno, el Camino de Santiago, como todos sabemos, se ha potenciado de tal manera a través de los medios de comunicación, a través de todos los sistemas, podríamos decir, políticos y culturales, que ya se ha convertido prácticamente en una necesidad social. Todo el mundo habla del Camino de Santiago y todo el mundo desea hacer el Camino de Santiago. Luego, el número de peregrinos ha aumentado muy considerablemente, pero claro, si aumenta muy considerablemente en cantidad, pues a veces la calidad pues se puede diluir un poquito. Y se liga mucho, por lo visto. Lo dice mucha gente que va al Camino de Santiago porque se liga. Que o camiño é para vir ben espiritualmente, pensando, para un ver que errores comete na vida ou que debe facer na súa vida. O camiño actualmente vexo desbordado. Pouco a punto de estoupar por masificación e por banalidade, non? Es muy infectado con el capitalismo. Creo que hay un exceso de peregrinos. Es mucho más un producto turístico, no es un peregrinaje. Cada 31 de decembro, cada 2, 3 de xaneiro, eses artigos falando de cifras a min póñenme os pelos de punta. Veía moi agotados os hospitaleiros que non daban feitos. Está mercantilizado a tope. Y no es un cambio bueno. Certo que isto non pasa nada máis que prácticamente en Galicia, porque fora de Galicia, se falamos incluso de camiño francés ou camiño portugués, se vive unha dinámica completamente distinta. Este é un fenómeno circunscrito a Galicia, a explotación intensiva dos camiños xacobeos en Galicia. Santiago está yendo por el camino de ser más dog friendly. A ver, eu penso que Santiago non é friendly con nada. Este ano estáse a levar a cabo o mes da xuventude internacional, por eso houve estes problemas de protestas de veciños, sobre todo en Santiago. Que entre españoles, italianos e europeos, pues ya está todo a tope. Sí que observamos, non, que hai unha afectación directa sobre a vida veciñal. Eu teño coñecemento do que pasou este verão, que incluso sacaron unhas normas de comportamento que me parece un pouco lamentable. O que sai nos medios que sempre é positivo, non? Pero realmente non estás analizando a afectación que ten nos diferentes sectores da cidade, non? Creo que a Xunta, neste caso, a través do Xacobeo, ten que tomar medidas para controlar ou de alguma forma regular esos excesos, que a xente respeta aos ciudadanos de Santiago. E interpelar a esta xente que nos visita para decirle que aquí vivimos personas e que non podes entrar arrasando tampouco nin ideolóxicamente, nin acústicamente, nin ocupando o espazo como se aquí non houbera nada máis que o que ti queres que haxa, non? Entón, en ese sentido, sí, hai queixas. Hai unha cousa que é evidente, non? Que é que o espazo público é o que é. E hai unha saturación e sobreocupación das rúas en determinadas épocas do ano. As 8 da mañá é moi habitual un domingo que entre un grupo cantando. Sí. Poden ser 10, 15, con altavoces e tal, non? A sensación de abandono. Se
Se o casco histórico da cidade de Santiago no ano 1993, 92, 94 tiña 15.000 habitantes e agora ten 3.000, o problema non pode negarse. Non? O turismo está tendo un impacto brutal debido a alugueiros, incomodidades, cada vez temos menos servicios. Creo que para ser hospitalarias coa xente que nos visita, primeiro temos que sentir que estamos vivindo na nosa propia casa. Os sinais hai que respetalos. Agur bandera zarrak, agur gerra petralak, inbaditzeko herriak, selfistik da irriak, eskolan ez biblia, ez liburu gorria, selfistik eroat da ez amelin flauta, ez euskala darra, selfistik da iparra, zaleak planeta berrian welcome to Turistan eta bizilagunak eta komunitatea eta bizilagunak. Son femia, son cadela e son de Galicia. Un país bello que nunca tivo exército nin o desexa, que ten un tesouro ancestral de poetas macho que se facían pasar por femias, que a nosa literatura moderna refundou nunha muller, que no noso idioma nacional non existe hijo de perra como sinónimo de fillo de puta, que comenzamos os contos con iso de que aló naquel tempo cando os animais falaban. Turigrinos. É que atopaxeste no camiño. Cala. Ni Biblia ni Alcora, ni tampoco al capital, Selfiestiques al cabal. Ni la grallada als gegants, ni els llabres amb tabals, Selfiestiques al cabal. Els sonars dels no-llocs, colla de caps i grans. Welcome to Turistan. Adeu banderes velles, adeu guerres cruentes, per envair noves terres, selfiestic i xancletes, i els veïns i veïnes, i la comunitat, i els veïns i veïnes. Y me gustaría casarme contigo. ¿Quieres casarte conmigo? Este es el... Sí, teño tantas ganas de ser can e enterrar todas as merdas que me doeron máis e deixar que o destino me arrinque a roupa de ficar en min como a casa sincera, aberta tal como a ver e ladrar toda a noite até ficar sen voz e ladrar toda a noite até ficar sen voz. Si e facer da casa de madeira miña mansión e ouvear que xa son como o príncipe aquel de Verlai e poder achearme, poderte cheirar e al azar de correr e correr e correr